Pero, bueno, M2 nace fai agora 16 anos, no 2001, e nace pola inquedanza e a necesidade que eu vía de montar unha distribuidora en Galicia, porque digamos que non había esa figura de distribuidor, e a mí parecía necesario, sobre todo para apoiar as compañías para que poidesen sair fora, non solamente dentro non solamente dentro de Galicia, na distribución, senón que ampliar un pouco os mercados que son necesarios, sobre todo para sobrevivir. E dai nace M2 con esa inquedanza, porque, bueno, sempre me tirou un pouco a historia da distribución, un pouco da xestión, entre comillas, pero sí, tamén sempre tuve aí, bueno, un afán dentro de mí e dixo, bueno, pues, bueno, explotar. Entonces, bueno, desvinculeume un pouco do que é a parte artística e dediqueime durante ao longo de 7 anos, 5 ou así, solamente a distribución, deixando de lado a parte de actriz. E dai nace M2. Despois, vendo que realmente unha distribuidora, bueno, había momentos en que te mantiñas, outros non, bueno, inda que abrín mercado a algunhas compañías, sobre todo as que iniciei, que foi Trompicallo, sobre todo no mercado exterior. Pero despois, bueno, pois a historia foi cambiando, porque a vida tamén te vai cambiando e os momentos tamén cambian, e se foi incorporando máis xente tamén á oficina. Ao principio estaba eu soa, levando solamente, porque non necesitaba máis xente realmente, eu soa me bastaba, e despois lle demos un volco un pouco á empresa, non? Digamos, para poder crecer ou poder manterte e buscando outros horizontes. E entón, bueno, fixemos un estudio de viabilidade da empresa a través de un economista, e entón o que fixemos foi diversificar. Pois era diversificar a empresa, non solamente dedicarse á distribución, sino tamén á comunicación, á produción e despois a eventos tamén, a creación de eventos e crear novos proxectos tamén ad hoc dependendo sobre todo para unha consellería ou para a política lingüística, no que desenrolamos como 2 ou 3 proxectos. E entón, bueno, dai a oficina empezou a medrar. Entón éramos traballando, pois, un xornalista, un de produción, unha administrativa e eu que me dedicaba un pouco á xerencia e á parte de distribución. A marxen de todo este persoal tiñamos tamén persoal externo que había un diseñador gráfico, me refiro, onde diseñaba, digamos, todos os contidos e iso para os proxectos. E despois estaban as empresas de servizos técnicos, que tamén era contratado, e bueno, e despois con algún servicio máis, cando precisábamos máis persoal, pois para X proxecto, pois tamén se contrataba. O sea, que había momentos ou había meses que, como mellor, en nómina podíamos ser hasta 7 ou 8 persoas, sin contar, digamos, o que é a parte de produción teatral. A ver, experiencia previa, bueno, sí, pode ser que sí, de alguma maneira, non directamente, pero sí indirectamente. Cando fai anos, que non sei, xa fai mogollón de anos, falo como se xa me fai sentir maior, e, bueno, é certo, xa vou cumprindo unha idade, e moi contenta tamén por cumprila, non pasa nada. Pois, cando estaba en Espacio Aberto, un grupo de mulleres capitaneada por Cristina Domínguez, pois empezamos a montar un espectáculo que nos levou, non sei, pero mellor cerca de 2 anos ou así, facendo clink, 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 o sea, pouco a pouco, e de feito ensaiábamos no garaxe da miña casa, o sea, que era así todo moi casero, non? Bueno, empezamos aí a traballar, pero era ca intención de traballar, de facer algo, non? E montamos a viaxe de Lola, e a verdad que foi un título idóneo, porque a verdad que viaxou moitísimo ese espectáculo, e a verdad que tivemos mogollón de funcións.
E o mellor, quizá porque eu era a máis maior de todas elas, que estaba Anabel, estaba Uxia Gago e estaba María Llanderas e estaba eu, éramos as 4, sí, e Cristina de directora. E entón íbamos montando os pouquiños, bueno, íbamos falando, comentando, bueno, pois como íbamos a facer, e sería porque eu era a máis maior, e entón ao final sempre capitaneaba eu un pouco o barco de todo. Pois cando salíamos, porque a verdad que con este, bueno, pois estivemos fora un mes, facíamos o País Vasco e outra comunidade, e Extremadura, e despois saímos outra temporada que facíamos Castilla-La Mancha, que fixemos tamén bastantes. Estou falando mellor xiras en cada eso de 15 en cada comunidade, o sea, estou falando que daquela xa. E dai tamén fixéramos mogollón de funcións, mogollón. Era un espectáculo moi sinxelo, moi actual naquel momento, eran de 4 mulleres que falaban sobre a súa problemática, un pouco chegadas ao pensamento de cada unha, ou, bueno, dai xurdía tamén o espectáculo, que era o que lle gustaría falar cada unha de nós, desde o punto de vista de muller, non? E a verdad que foi un espectáculo, unha experiencia bonita. Despois, na produción teatral, empezamos co primeiro proxecto, que foi Tengamos el sexo en paz, ou Sexo, por que non? E a verdade é que foi un proxecto que era un monólogo, no que eu volvín outra vez ás táboas, e o monólogo que ademais tuvo bastante percorrido, máis do que eu pensaba, e sobre todo con acollida de público. Tivo máis percorrido fora de Galicia que en Galicia, non sei, bueno, porque en Galicia tamén hai veces as programacións un pouco clásicas, conservadoras, digamos. Entonces, bueno, eso de sexo e tal, pero aí había xente incluso que era, en algúns concellos tamén era censurado, non? En aqueles momentos a verdade é que non nos resultou nada difícil, porque con ese fixemos cerca de 200 funcións. Foi unha experiencia, a miña primeira experiencia de facer temporada en Madrid, 2 meses, no Teatro Arenal, e para mí foi, vamos, era unha responsabilidade día a día, aparte de sair eu sola, a responsabilidade de ter público, porque, bueno, en Madrid, as grandes cidades, é a loita polo público, o que debería de ser aquí tamén, o loitar polo público, e, bueno, esa é un pouco tamén a filosofía que ten en Medos, loitar polo público. Non sei se seguiremos con ele ou non, pero, bueno, de momento, esa era a súa premisa, ese tipo de espectáculos que a veces se poden calificar de comerciais, non? Sempre os calificaron de comerciais. Para min o teatro comercial é aquel teatro que se pode soster co público, aparte das propias axudas que poidas ter, das propias achegas ou subvencións, pequenas subvencións, que a verdade que son pequenas cada vez máis, e digamos que estamos falando casi de limosnas hoxe en día, pero, bueno, desto podemos falar despois se queres. E entón, para min, comercial é ese, donde o público realmente se sinte atraído por ese espectáculo, a xente ten a necesidade de ir a velo. E co de sexo, digamos, Tengamos el sexo en paz, en este sentido era un título moi chamativo, e entón, bueno, a xente lle resultaba curioso, e, bueno, se actualizou bastante, porque, bueno, era un texto xa daqueles anos, con cifras e tal, de Fran Carrame e Darío Fo, e, bueno, era... Pero, bueno, foi para min, eso é o comercial. Eu me considero productora. Compañías son aquelas que nacen con un espírito máis pechado, no sentido de que, bueno, é un colectivo que entre eles se autoxestionan, ou, bueno, é unha maneira máis económica tamén de sobrevivir, porque na hora de que tens que externalizar todo, porque nos externalizamos todo, dirección, traducción, o sea, todo, eliminación, escenografía, todo, e a maioría o concepto de compañía para min era ese núcleo de varias persoas, donde eles entre uns e outros van elaborando, e na que a veces contraten a alguén, pero o concepto de produtora, como eu tiña, de apostar, bueno, que apostei ao longo de, sobre todo por un tipo de produto, ou facendo coproducións, como foi o Florido Pensil, donde, si é certo, vamos, o público son deses espectáculos que quedan na memoria, e a xente volve a repetilos, ainda que sexo mellor 3 veces, non? E había
había, pero pelexas realmente para conseguir entradas, e iso é maravilloso, non? Quero dicir, sobre todo cando é un espectáculo, e para mí, que sempre o cualificaron de comercial, pero vamos, é un espectáculo que foi nacido dunha base creado como unha compañía non comercial, pero cando se fai con un rigor e con unha calidade e tal, pois... E entonces, bueno, fun repetindo así en varios, uns mellor, outros peor, pero bueno, sempre buscando un pouco esa a complicidade do público. Non, me apasiona, a verdad que me apasiona. Gustaríame dedicarme máis tempo, dedicarme solamente a eso, pero, pois non sei, a miña vida se foi como compartimento, o sea, ten compartimentos, entón teño a parte de actriz, a parte de produtora, e que para min o de ser produtora tamén é moi creativo, a verdade, ten os seus quebradeiros de cabeza e todas as túas historias de sacar adiante, pero bueno, me gusta como tamén ten a súa parte creativa. E bueno, cando estás en dous barcos, hai a veces que, bueno, que se estou máis liberada, pois eu dedico solamente a empresa, e se non, pois teño que compaxinar e bueno, é máis complicado. Cada vez está sendo máis difícil, unha, que te comen mogollón os papeles, porque para unha mínima función de nada tens que presentar, vamos, hasta, non sei, pero un pouco máis o testamento, cada función supónche facer papeleos, pero que che consumen mogollón de tempo, moitísimo. E entonces para min, quizá que sexa o máis difícil, e o máis difícil hoxe en día é, pois, vender, sempre foi o máis difícil. Antes, a verdade é que saíase moito máis, porque había, digamos, unhas liñas máis aperturistas, pero despois chegou a crise, e que a crise fixo fronteiras, a verdade, porque as autonomías, cada unha delas ten menos cartos, e todo eso lles vale solamente para contratar, digamos, o produto propio da súa propia autonomía. Entonces, parte das redes, algunhas delas se caeron, cando algunhas funcionaban moi ben, pero despois, a través das políticas que foron levando, foron facendo recortes, como era, por exemplo, a de Castilla e León, que funcionaba de pé madre, e unha desas, Castilla-La Mancha, outro tanto, o sea, era unha tras outra, entonces, eso foi facendo, digamos, bastantes cortapisas a hora de sair, e hoxe en día o que está pasando tamén, hoxe en día, bueno, hai compañías, e de feito, bueno, aquí en Galicia, me alegra moito que, bueno, hai compañías que están saindo e apostando, non? Porque sair supón desplazamentos, duplicar os soldos e seguridades sociais, o sea... Home, eu creo que sí, pero hai que saber un pouco, ter claro, moi claro hacia onde se quere ir, e modificalos en base a eso, non modificar pequenas cousas, ora faigo isto, ora faigo outro, pero sin ton ni son, o sea... E hoxe en día, que as axudas que hai realmente, pois a verdad que é ridículo, porque unha compañía que, bueno, pagaslle o desplazamento, hotel, bueno, non está mal, o sea, está ben, pero bueno, teria que ter outro tipo de apoio a maiores, por lo menos darlle un porcentaxe de axuda ao caché ou ao soldo dos actores, non sei, chamalle como queiras, pero bueno, unha prima a maiores, porque esa é a maneira tamén de apoialos e de que saian e que proben, e a veces os mercados fora tamén están moi competitivos, quero dicir, hoxe en día hai pouco mercado, hai moita produción e todo aboca ao mismo. Inda que ca crisis eu creo que se fixo un corte bastante gordo do exceso de produción que había, digo, estou me referindo a nivel de todo o Estado. Aquí, evidentemente, que tamén hai mogollón de produción para a demanda que hai, porque realmente, se te paras a pensar, o circuito que hai, a rede que temos, é precaria a parte deso, moi precaria. As redes de distribución son as máis importantes para unha compañía, a parte das axudas, as subvencións, pero ti mantén, se queres, unha rede forte, fortalecida, pero non, todo o contrario. Primeiro, me parece como unha tomadura de pelo, e me parece como que nos están facendo un gran favor. Mentira, non é ningún favor, todo o contrario. A cultura e parte das compañías mantéñense porque as propias compañías apostan por elo e invisten nelo, porque unha subvención que che dan
danche unha subvención, pero non a cobras hasta despois de feita e xustificadas as funcións, ou casi, o sea, porque ao principio danche, non sei exactamente o porcentaxe, pero bueno, é ridículo. Imagínate que se te tes unha subvención de 30.000 ou 14.000 euros, pois ao mellor danche 2.000 e pico antes, o sea, antes, para avanzar, eso non se ve en ningún sitio, é que como parece, non, primeiro me tes que xustificar que o vas a facer, o sea, e sobre todo cando aínda, o sea, subvencionan nin o 50% mitad das veces, porque non sei como son os repartos que les fan. Para min, o idóneo sería apostar por, pois decido, bueno, pois aposto por estas líneas de traballo e vou con elas hasta o final. Pero aquí é isto, é unha pincelada de todo que ao final non leva a ningún sitio. Entón, entre unos e outros nos devoramos. Eu creo que é unha historia bastante difícil de cambiar, porque digamos que que non hai políticas claras, é simplemente o facer e manter aí, e hai cousas que non lles interesa manter e as deixan caer por desidia e porque non lles interesa, pero realmente non teñen nada claro do que queren facer coa cultura. Eles están convencidos de que sí, pero non é así. E entón, bueno, eso se ve realmente a hora de dar as subvencións. Pois le doy un poquito a este, outro poquito allí, outro poquito allá. Tú te crees que se pode montar algún espectáculo con 5.000 euros? Que calidade vai a ter ese espectáculo? Que queremos, calidade ou cantidade? Está claro que queren cantidade. Calidade, vamos. Home, antes cada departamento tiña que ter os seus obxectivos, cumplir os seus obxectivos, digamos, no de distribución, no de producción, e, bueno, digamos que o de producir teatro deixache unhos márgenes moi pequenos, ou a veces o que máis marxen che deixa, digamos, a nivel empresarial, que é do que te surtes, o sea, como se mantén unha empresa durante tantos anos e además externalizando todo e sempre intentando estar digamos, na calidade e na vanguarda, digamos, de cuidar moitos espectáculos, non solamente tamén eso, senón a nivel de imaxe, sobre todo a imaxe, é unha historia que sempre me preocupou moito. Pois sí que tes que ter financiamento, porque non só, o sea, o das subvencións, e eu creo que a maioría das compañías les pasará outro tanto, ou non sei como fan, a verdade, sinceramente, non sei, porque cando te abordas un proxecto e tes unha subvención de 32.000 euros, pero o proxecto son 60.000, pois tes que recuperar o resto, e o resto, como recuperas? Pois a través de facer bolos, e facer bolos a un caché determinado para amortizar, porque os cachés teñen que levar unha amortización, porque senón é imposible. Home, hai espectáculos que sí, que ao mellor digo, bueno, pois sí. Hai con outros que xa ha chegado un momento, sempre foi unha persona moi lanzada, en ese sentido, bueno, sempre variante, non? Incluso asumindo riesgos, vamos, porque me motivaba e digo, bueno, pois, pero bueno, chegou un momento que tamén teño que ter certa precaución, porque senón igual se che volve a historia contra ti. E entonces o de Get Back é un espectáculo que tamén foi creado da nada, un espectáculo que a min era unha necesidade que tiña que falar sobre a emigración, bueno, sobre todo nos tempos que estamos vivindo e que seguimos vivindo, que isto non acabou aínda, parece que todo va bien, España va bien, nin España nin Galicia va bien, pero bueno, se consuela quen queira. E entonces foi un espectáculo maravilloso, que a verdade me alegro moito de que, pero bueno, costoso tamén, moi costoso tanto a nivel de producción, costoso a nivel económico. E entonces cando somos 7 personas en xira, te lo piensas, quero decir, bueno, me puedo ir a hacer 4 días ou unha semanita e bueno, me lo pienso porque bueno, cada vez que íbamos de xiro eso tamén facíamos investimentos, sin lugar a dudas, en promoción, publicidade, e últimamente os tempos están cambiando, o sea, cambian. Bueno, ainda que teño outra experiencia que vin que non, quero dicir que eso depende, como é o monólogo de imbécil con Touriñán, pero bueno, ese era, o risco era mínimo, evidentemente, pero bueno, aí, bueno, hai un factor que está claro que a persona que é mediática e o actor que é mediático e eso, bueno,
pois sempre xogas a cabalo gañador. Iso depende do investimento que tiveras feito ti e depende do marxen de beneficio e amortización que lle poñas. Beneficio non, o beneficio sempre vai imputado a toda a empresa ten que ter un marxen de beneficio, porque senón pero a amortización tamén lle tes que imputar. Se ti o espectáculo non tes que amortizar ainda, pois imagínate de 32 ou case o 50%, pois temos que sacar eso. E entonces, bueno, pois tampouco podes, o sea, decir, yo cargo os 2 primeiros cachés ou amortización, imposible. Entonces, bueno, pois un mínimo de 20 a 25 funcións. Claro, por eso tamén chega un momento en que diste, bueno, pois solamente con un proxecto non vives. Entonces, bueno, pois intentas tamén facer unha produción de infantil e adulto, e a maneira tamén de que poidas realmente sobrevivir. Bueno, a marxen de todo eso, seguimos levando tamén a parte de distribución. Quero dicir que ahora cada vez menos, pero si temos unha parte de produtos, sobre todo a nivel nacional, que distribuís aquí en Galicia. E iso tamén se que che dá. Digamos, aí non tes, o único que investes é tempo e bastante tempo, porque a verdad que bastante tempo xestionar a distribución, a investimento tamén en asistencia a feiras que te coñezan. Bueno, iso tamén o fixemos durante bastante tempo. Nos recorríamos casi todas as feiras, desde Tárrega, Huesca, bueno, casi todas, montando stand. E bueno, a verdad que foi todo un proceso, pero bueno, de todos aqueles anos derivou en coda crise, a verdad que foi de pasar de ter unha estrutura eso a quedar só outra vez. Non, eu digo sinceramente, eu non teño problemas, o sea, a un mes ou ao mellor algúns que realmente xa vai en contrato, que son os 2 meses aos 60 días, pero realmente non teño problemas de copos con ningún concello. Antes había, sí, porque bueno, tamén eles pasaron momentos deses donde... Pero ahora mismo non teño problemas con concellos de ninguén. Home, algún pode retrasarse máis en pagarche eso, pero eu, incluso con algúns, vamos, o día seguinte de facer a función e tal, xa teño pago. O sea, digo sinceramente. Porque a veces sí tamén tarda en pagar, sinceramente. A veces tarda el, a veces máis que os propios concellos. A ver, que teña claro que hacia onde quere ir, sobre todo, eso sí. Eu creo que se ti montas unha empresa, tens que saber buscar a túa, digamos, a túa línea de traballo, que é o que queres decir, que é o que queres contar, non? Iso é importante. Que hai a veces que tamén se che vai, eu quero dicir que eu a veces tamén digo, eu quero isto, e a mellor me vou un pouco máis da línea, como o último espectáculo, a Noite de Don Quixote, é unha aposta miña pura e dura, porque me apetecía e do cal estou moi contenta. É un espectáculo que non é para nada comercial, o sea que todo o contrario, pero bueno, é un traballo que me apetecía facer e do que estou moi contenta e moi orgullosa. Necesitas ter un mínimo de colchón, non quero dicir mogollón, pero un mínimo sí, ou senón, eu creo que, bueno, hai maneiras e maneiras de funcionar, pois é ao mellor a través do cooperativismo, entre uns e outros de unar forzas e unar esforzos e poñer, digamos, o teu traballo como prende e como para ir amortizando. Que, bueno, sempre se empezou así, a verdade. Pero, bueno, o lado cooperativo a mí tamén me gusta. Eu creo que ao mellor co tempo volvo outra vez a... Pois non, nada, que a xente que se anime, se quere a montar empresas teatrais. Digo que o camiño é duro, pero bueno, se a un lle gusta e pelexa, ao final é costoso e traballoso, son horas e horas, porque eu si lle teño metido a esta empresa horas e horas e horas, moitas horas. A mí o que máis pena me dá a veces é que hai cantidad de compañías que fan cantidad de proxectos contemporáneos e morren no intento, e é unha pena realmente. E é porque realmente tampouco hai unhas políticas onde lle den cabida eses novos creadores, senón que os meten no novo saco. E é unha pena, porque os afogan. E entón metenos no mesmo saco, afogan os espectadores e afogan o público tamén, porque cada cousa ten que
estar, digamos, saber a quen vai dirixida, non? Programacións, crear novas programacións para novos públicos tamén, por que non? Sempre se fala de crear, de intentar, e hai xente que o intenta, non quero decir que hai concellos que sempre unha da súa preocupación era, digamos, crear novo público, porque o público vello tamén morre, quero decir, hai un público que sí, pero non sei realmente, non sei, teria que ver os estudios, un pouco as estadísticas, que é un pouco do que adolecemos neste país tamén, que para ter unha estadística, ter estadísticas, vamos, están aí, cerran como, vamos, somos cerrados en ese sentido, non vaya a ser que, non sei, que sepamos unos de outros, se a mellor maneira é ter un pouco de estadística e saber onde fallamos e que é o que temos que correxir, pero se nada se sabe, todo sigue igual, non? Nada se mueve. E entonces, bueno, sempre hai un mogollón de xente que ten preocupación polos novos públicos, porque hai que crear novos públicos. E bueno, unha boa maneira se ofrecendo outro tipo de programacións. Hai concellos que están, que sí que se preocupan, non quero dicir todos. Sí, pero bueno, hai xente que leva moitos anos, hai xente que leva moitos anos. E hai novos espacios tamén, que bueno, está aí a rede de Deputación, que bueno, que este ano non sei se deu además axudas tamén para a formación, o sea, para a formación no sentido de profesionais de programación, ou de xestión cultural, de alguma maneira. Que, bueno, quero decir que xestionar un espacio non é dicir, pongo isto, pongo lo outro, non, é algo máis alá. Un xestor cultural é algo máis alá, un produtor tamén é algo máis alá, que eu non me considero tampouco unha produtora, bueno, é produtora, pero son feita, digamos, a base do día a día, non? Pero, bueno, cando tes un bon produtor e sabes lo que e un bon xestor cultural, se nota. Eu cando tiña na empresa notaba, evidentemente. Home, eu penso que Cataluña teñen un hábito moi claro de teatro, non? Eu creo, bueno, aquí en Santiago últimamente non me sorprende, que sempre foi un tipo de público donde hai público de teatro, e bueno, se está vendo neste último ano e tal, na programación e das veces que acudín e tal, a verdade é que ten público. E, bueno, vas a Coruña igual, quero dicir, ves o teatro, incluso algunhas compañías ou algúns espectáculos en concreto, agotadas localidades que chegan hasta arriba, quero dicir, eso é maravilloso. Entón, realmente, iso que desexo, de que o público demande teatro, e teatro galego, por que non?